queda este. Bueno, buenos días a todos y a todas. Como vedes, acabamos de facer realidade xa un pacto de goberno, un tripartito, o cual Gondomar vai a ter un goberno forte, un goberno sólido, un goberno de esquerdas, que ao final é a vontade dos veciños. Sin máis, eu moitas grazas por estar aquí. Doulle a palabra aos compañeiros de goberno, Antonio Araúxo e a Josué, para que tamén vos digan unhas verbas, e despois, se queredes facer algunha pregunta, pois sin problema ningún. Se vos vai dar unha copia íntegra do acordo de goberno, donde se detalla minuciosamente, punto a punto, o contido do mesmo, e o reparto de áreas e a distribución de goberno. E, sin máis, moitas gracias unha vez máis. Bueno, decir que hoxe é un día histórico, se abre unha etapa, unha nova oportunidade para Gondomar, para amosar un cambio. Esta é unha boa oportunidade para que a cidadanía de Gondomar teña protagonismo. A nosa intención é facer un goberno coordinado onde a transparencia, a ética e a participación sexan o día a día. Pola miña banda, nada máis, agradecervos a presenza hoxe aquí. Moitas grazas. Pois eu tamén suscribo as palabras dos meus compañeiros de goberno. Creo que efectivamente estamos diante dun día moi importante para Gondomar, cun goberno sólido, un goberno moi plural, e eso é o resultado das urnas. Este é un goberno que responde aos novos tempos que corren na política. E nós saberemos, estou convencido, saberemos estar á altura desa responsabilidade, e aínda que tamén sabemos que hai moito traballo por facer, moitísimo traballo por facer, eu casi diría que está case todo por facer, e a partir do luns ou de hoxe a tarde, de hoxe a tarde mesmo, como di o alcalde, porémonos a traballar. Que é do que se trata e é o que Gondomar espera de nós. Nada máis. Nada, só para rematar, decirvos que hoxe temos a celebración do pleno ás 8 da tarde do Auditorio Lois Tobío, donde quedades todos tamén convidados, e donde se vai a facer pues, efectivo verdadeiramente este acordo. Acordo que ademais cabe decir, e con esto remato, que se escolleu xustamente este punto, este lugar, porque é o lugar do acordo así coñecido por Valmiñor. Sí. Vale, pois nada, moitas grazas a todos. Bueno, estas son las 3.000 fotos.